Estou moi ben, a Golastia dos anos así, se pode ser moito mellor. Lucho, fala. Vamos. Fala, Lucho. Bueno, Lucho dice non quer dicir nada. Nós rematamos que as sardiñas foi un... Eu que 12 caixas, 12 caixas. Eu que digo os outros daqui de Chanaranda, coño, que poñan un pouco de colaboración e que paguen esta vez que non somos sempre os mismos, non? Bueno, pues, en fin, había unha persona de aquí que xa fallecida que sempre andaba dicindo que quería facer unha misa aquí ao cruceiro este que hai aquí. E bueno, como este era un paso que había aquí antiguamente, había un barco, desgraciadamente falleceu bastante xente aquí, pois surgiu un pouco a idea de facer unha misa, fixamos unha sardiñada entre nós, aquilo tuvo un éxito bastante grande, e desde aí, bueno, pois, hasta hoxe. Desgraciadamente, un percance moi grande o primeiro ano, porque a barca que tuvemos, pois, volcou chea de xente. Desgraciadamente non falleceu nadie, non pasou nada, pero si foi precisamente desde o primeiro ano sempre se botou a Coronel Laurel. Nestas imaxes vemos a todos os veciños compartindo mesa, comida e bebida. E o que é máis importante, vemos tamén a evidencia de que existe a posibilidade de que todos falen con todos. Din os antropólogos que a razón profunda das festas banquete é favorecer o estreitamento dos vínculos entre os veciños dunha mesma comunidade, que fagan amizade e, sobre todo, que aclaren e resolvan problemas entre individuos ou grupos. Hai xente que, coa axuda da palabra e o viño, esquece as ofensas ou decátase de que os motivos de moitas desas desavinzas eran falsos ou imaginados. Miñas bandas, meus señores, nin canteiros nin orquestras, nin murgas nin charangas, os reis da festa, os tres tenores de Chan da Gandra. A ver, sigue. Media chamba. Párate. Ahora en Catanosa. Ahora paramos los micrófonos ahora en Catanosa. O sea, que no va aquí para aquí. No, é que pero sepas que conocemos a Rodoviña, a nena. Sapos e bruxas, demos trasgos e diaños, espritos das novadas veigas, corvos pintan as semeigas, feitiços das mantilleiras, pobres cañotas furadas, hogar dos vermes e alimañas, lume das santas compañas, máis de ollo, negros meirallos, cheiros dos mortos, trornos e raios, ou veo do can, pregón da morte, o suño do sátiro e pedo coello, pecadora... Hola, bons días a todos, aquí chega o grupo de Asociación Cultural
Hola, sí. Eu non o vexo. Hola, sí. Sí,